Ata un cento de voluntarios, organizados en varios grupos, colaboran na confección da alfombra floral que vai ornamentar a vila no día grande, primeiro sábado de xuño. A alfombra floral de Burela distínguese da maioría de alfombras florais de Galicia, non pola temática, porque temos unha temática cada ano diferente e intentamos non repetirnos, levamos 33, 34 anos, non? Este ano vai pois un pouco orientada ás 17 comunidades autónomas. Unha novidade, ademais de sal, area ou serraduras, tamén se utilizarán cascas tinguidas de cores, nesta forma de arte efémera elaborada de xeito comunitario. Facendo cousas, picando o verde, contando chistes, que a verdad pasase moi ben. Esa comunidade, non, que se crea, que se fai, e máis hoxe en día, non, que nesta sociedade que nos volvemos cada vez máis individualistas, máis solitarios e tal, facer estas cousas en comunidade, vir aquí. Con máis de 3 décadas de historia, o tapiz floral das patronais de Burela aspira a ser declarado de interese turístico galego.